Moi boas. Boas. A ver, veña. Eu son Coruxasa, estou dormindo a sexta aquí a pé da cabana á sombra. Rosa fai de Marcelina, está aí dentro na cociña facendo o que lle parece. E por que non fago de Marcelina? Por que ten que ser Rosa? E por que non? Ela fai na ben e xa está. Ti faz da rapaza Beatriz. O mesmo que André que fai de Manolo. Os dous son dos fillos meus e de Rosa. Ben. De Coruxasa e Marcelina. Ai, Rodrigo e Rosa. Ti cala, que es un repugnante. Non facías nada máis que pedirme para bailar na romería de San Pedro. Pois eu quero ser un dos gardas civis, o garda Darío. Ben, pois outro guarda parella é Xulio que fai do caldo a cal, que ir daquele lado. Os fillos están xoando por aquí adiante. É a León Chisco Vides. É André, ben, non. Manolo, avísame a min. E a que xogamos? Tes que nos dicir tamén a que xogamos. Eu creo que neste caso o mellor é xogar as escondidas e o que máis se axeita. Pando eu e André pois esconder de cara ao lado por onde veñen os gardas. É unha vexo xa as primeiras. É unha boa idea, para os usos non ten escopeta, e a Garda Civil ten que ter escopeta. Pois dame ti a túa, Rodrigo, que ti xa tes a pistola e non necesitas escopeta. Está ben. Toma. Ala, todos vos postos. Veña, pando eu, como dixemos, escóndete. E vos tamén. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Por ti. Perdestes todos. Aí van a parella. Bos días. Está Coruxas na casa? Non, señor, hai de tempo que non o vexo. Non nos mientas, sabemos que ha estado está aquí. Tenemos buena información. Buenos ciudadanos que nos lo han contado. Ai, señores, pasen se queren. Aquí non lles está. Esos vos cidadáns, como di vostede, obran mal abondo. Miren, pasen. Miren por onde queiran, non lles está. Vostedes han vir sen comer, queren un anaco de queixo ou un vaso de leite, non sei que lles podo ofrecer. Nada, Marcelina, nada. Sabe usted bien a qué hemos venido. Basta. Xa lles dixen que non lles está. Se queren mirar, miren, hai de tempo que non o vexo. Ai, señores, esto de vivir só cos nenos, para todo. Na miseria. Non terán algunha vez compasión de nós? Agora deixenme todo estrado para ali adiante. Pobre de nós. Marcelina, entréguenoslo ya. Él se viene con nosotros y usted se queda tranquila a vivir. Ai, pero que máis lles podo decir? Non nos axudará algo Deus? Dios no ayuda a malhechores y salteadores de caminos, que viven fuera de su ley y de la ley de nuestra gloriosa patria. Nada, mi cabo, nada. A la vista no hay nada, a menos que se haya escondido debajo del estiércol. Si, debaixo do esterco. Emilio, vos calade, que estos señores son capaces de todo. De usted depende, Marcelina. Ponga fin a este tormento. Deje de cubrir a un enemigo de Dios y de la patria. Se a soubera, pero eu non lle sei nada. Pues bien, informada queda. Marcelina, canto antes entregue mellor. Ainda se podía ver que naide lle faga nada malo. Non sodes homes de fiar, Darío. Vámonos, pero tenga en cuenta que volveremos. Con Deus, señores, teñan bo día. Marcelina, usted sabe que cobijar a malhechores, asesinos y enemigos del régimen es delito. Y aunque sea su marido, tiene la obligación de informarnos. Sei, señor, sei. Ai, Darío, tamén sei das vosas intencións. Pues nada, lo he dicho, con Dios. Ah! Deixo, xa van aló, mal rayos pardos. ¡Ese es pagar! A por que viñen os Garda Civis donde ti, papá? E aquí habían vir, Manolo, para leválo e pegarlle un tiro aí adiante. ¡Aquí! Pero vos, que facedes? Outra vez cas escopetas, a tirar vos tiros uns aos outros? Foi idea de Rodrigo, que quere ser como a Coruxas. É que lle contar a padriña, papá, ante a noite, de que foron á súa casa. Ele estaba dormindo e non o pillaron. Ti sempre que a túa teima de xogar cas escopetas é a Garda Civil. Por que non facedes un tirapedras e xogades a tirarlle unha pedra calquera? ou chifres cascanivelas, ou eu que sei.
É que iso é moi aburrido. Mira, o aburrimento vou cho dar eu a ti. Pasa para a casa que teu pai vai en Sambreixo e ainda tes que axudarme a debullar estas fabas todas po caldo. Eu quedei en axudarlle a mamá a estender o trigo na eira para que esteque ao sol. Está ben que xoguedes entre vós, pero outros xogos que non sexan imitando os maiores. Pois entón, ímonos todos. Eu non, eu ainda vou ir ata o río, ata o regato, e así paso un rato agradable alá. Pois vou contigo, e así pillo algunha contra troita camán. Sí, o Carmán. Canchedera.